Ribeira levará a súa oferta festiva e turística á Feira de Festas de Interese Turístico de Galicia. O Concello contará cun stand propio para promocionar algunhas das súas celebracións máis emblemáticas. O Concello de Ribeira estará presente do 4 ao 7 de xuño en Festur, a Feira de Festas de Interese Turístico de Galicia, que se desenvolve no marco de Turexpo Galicia en Silleda. A administración local acudirá cun stand propio, dende o que dará a coñecer dúas das súas celebracións máis recoñecidas: a Festa da Dorna, declarada Festa de Interese Turístico de Galicia no ano 2005, e a Exaltación do Percebe de Aguiño, que acadou esta distinción no 2022. Esta feira internacional que se fai no recinto da banca en Silleda, pois é unha oportunidade excelente para poñer en valor, en este caso, dúas festas de interés turístico da comunidade autónoma que temos aquí, por iso nos acompañan hoxe tanto o patrón maior de Aguiño que a súa festa do Percebe, declarada de interés turístico no ano 22, como o presidente da Dorna, Alex Pereira, que foi a festa declarada de interés turístico no ano 2005. A promoción incluirá tamén outras citas gastronómicas destacadas do verán ribeirense, como a Festa da Navalla en Aguiño e a Festa do Polvo de Palmeira. Dende o Concello destacan que a feira constitúe unha oportunidade para difundir as festas, tradicións e recursos turísticos do municipio nun escaparate de referencia para profesionais e visitantes. É unha oportunidade, como digo, para poñer en valor estas dúas festas, pero tamén unha oportunidade para poñer en valor outras festas gastronómicas que temos no municipio, como son a Festa da Navalla de Aguiño ou a Festa do Polvo de Palmeira. Para elo, levamos unha decoración no stand feita proceso para esa feria. Esperamos que sexa un escaparate turístico de promoción importantísima para o noso Concello. Pola súa parte, o presidente da Cofradía da Dorna, Alex Pereira, lembrou que a celebración foi pioneira en Ribeira á hora de conseguir a declaración de interese turístico, un evento que se desenvolverá do 17 ao 24 de xullo. Por parte de Ribeira en conseguir a festa de interés turístico no ano 2005, como dixo Ana, e nada, pola miña parte, nada máis, só que seguramente todos sedes asiduos a vir a Dorna, pero quen non sea, pola miña parte ten a invitación de vir este ano á Festa da Dorna, que se celebra do 17 ao 24 de xullo aquí en Ribeira. Mentres, o patrón maior da Confraría de Pescadores de Carreira Aguiño, José Antonio Santamaría, subliñou que esta presenta contribúe a poñer en valor o sector pesqueiro e os seus produtos. Non solamente é bo para nós, para o noso sector, para o noso traballo, senón para o povo en si, non? Iso atrae moita xente, pola parte do meu compañeiro de Pereira, pois tamén é algo que atraemos á xente e ben ao noso povo, crece o noso povo e ao mesmo tempo pois a nosa cultura e tamén os nosos establecimentos pois vense favorecidos con el e nós máis que contentos, porque realmente revaloriza no noso caso o noso produto e ao mesmo tempo pois tamén pon en valor un pouquiño que é o pobo de Ribeira e como non, teño que dicir o pobo de Aguiño, claro, é máis de Carreira. Durante os 4 días da feira, o stand ofrecerá información sobre os distintos eventos que se celebran no municipio, material promocional e vídeos sobre os recursos turísticos de Ribeira.